Casa a cociña de leña. Saben vostedes que esas cinzas non se poden tirar porque teñen un montón de utilidades? Mi aldea la utilizan para evitar que las plagas lleguen a las plantas que tienen. A cousa era máis natural, non levaba nada de química. Para botarlle onde hai a lechuga máis os garabanzos, para que non a coman as lagáchimas. As lagáchimas son as babosas. Cinza ten un millón sabor. Hace años mezclaban el jabón con arena para limpiar las cacerolas y las sartenes. Para quitar o tinte do pelo. Eu traballaba nun tanatorio de Carballo. Nos o que facíamos era, por exemplo, nos collares, collíamos unhas pinciñas e pouquiño a pouco íbamos botando un pouquiño de resto. Eso a xente levaba moito. Os propios mecánicos utilizaban a cinza para lavar as más. Para que blanqueara a roupa. Ya que puesto hasta para limpiarse los dientes, yo que sé. Pois para moitas cousas, é económica tamén. E hai... Bueno, pois saben vostedes cantas aplicacións ten a cinza que nos vas a ensinar hoxe porque quedamos pampos, Isa. Mirade, é un multiusos, non se pode tirar, isto é maxia. Que E hoxe pasada. imos facer conta dela, xa veredes. Podemos empezar polas plantas. A cinza ben coadiña, como temos aquí, porque sabedes que senón ao final pois, tamén pode conter cachiños da leña, claro. Entón, coámola ben e quédanos este pó. Agora, con este pó, imos facer un fertilizante aí para as anda. plantas. Claro, en auga vou poñer unha pouquiña cantidade, porque isto sería unha culler, máis ou menos así, unha culleradiña por litro de auga. Vale, poñemos ya, que non hai, vou poñer menos. Remoxemos ben, que mesture ben, e isto vai aportar minerais como calcio, o potasio, magnesio. Cando yo poñemos unha vez ao mes, non hai que abusar tampouco, porque ao final tamén ti sobre, aí está, estimulámola demais, vaya, fertilizante. Sobre fertilizámola demais, quería decir, que vou aquí, mira, así, e botámoslo na raíz. Por aquí, vale, así un pouquiño, en lugar de nas prandas, folliñas, porque nas follas pensade que é o pó da cinza, entón tamén pode quedar matealas e despois impida a fotosíntesis, non? Que é como medran e desarrollan as plantiñas. Pois así. Unha vez ao mes, e botamos aí esa mistura de cinzas con auga. E así na base. Vedes, de verdade, nótase un montón. E logo, se tedes por costume... Non, para as plantiñas sabemos que é fenomenal. E logo, como é que se pode facer un limpador caseiro? Un multiusos, tal cual isto tamén, auga con cinza. Aquí, mirade, se temos a potiña, temos aí que quedouche mal fregada, quedaronche restos na base, que non és capaz de quitar, ou tes que rascar moito. O mesmo, vamos a poñer outra pouquiña. Aquí que a pasta sea un pouquiño máis espesa, vedes? E mezclamos máis cinza. Facemos a pastiña un pouquiño máis gruesa, así, máis gordiña, como digo eu, e botamos ya na pota. Na pota. Claro, aquí botaríamola toda, incluso podería ser un pouquiño máis espesa, mirade. E deixámola un par de minutos, isto é, a que actúe, a que nos quite despois que vai aí como amolecendo, non? Vai amolecendo e despois frégalo co teu estropaxo normal, co teu produto, lavalouzas, ráscala ben e xa nos axudou un montón a quitar todos eses rayóns. Bueno, e outra aplicación das cinzas que quedamos as rapazas do termómetro alucinando con isto. Co tinte do pelo. Co tinte, mirada, a min é o que máis me gusta, sobre todo eu que son moi oscura. A ti, ao mellor, eu cada vez que me tingo, claro, aquí no borde do pelo quedan máis manchas do tinte. E cuidado que ainda me duran, se me apuras, ainda me dura o día inteiro, o día seguinte, costa moito de sair. Pois eso é, cunha toalliña destas desmaquillante, cun algodón, co que queiras. Esta, mollámola ben en auga, así un pouquiño, e despois só que toque, así, vedes, na cinza. Mirade, faría aí como un pequeno esfoliante, entón isto pasaríamolo, sabedes, así, por donde está o tinte, ti vas frotando. E funciona, Isa? Funciona mano de santo. Buah, que o sea, ben. eu botaba cas manchiñas así de arredor da cara, pero xa che digo casi todo o día, e darlle un pouquiño, sabes, sin frotar moito, que che queda zoa vermella, tampouco, pero darlle así un pouquiño e restrache eses restos de tinte do pelo fenomenal. Pois que maravilla. E logo, como deshumificador? Tamén porque, mirad, a cinza, este pó, vedes, así, tan suaviño, como deshumificador e como cheiros tamén. O sea, poñémolo nun tarriño, mira, así nun tarriño como este, nun máis pequerrechiño, como queiras, poñemos así un pouquiño
dentro do frigorífico e xa nos recolle eses cheiros, ao mellor ese mal cheiro. E de desumificador tamén podelo poñer nos zapatos. Eu un cunco así máis pequeniño teño no zapateiro e recolle eses malos cheiros a máis a humidade. Pero como colocas no zapateiro? Así. O sea, o bote tal cal? Sí, o bote tal cual, así. Entón, este pó xa trae esa humidade. Que me dis? Despois vai quedar, xa o veredes. Non queda así, claro, en canto colle humidade, compacta. Pero bueno, e os cheiros igual, tamén vai moi ben. Dentro do frigorífico, no zapateiro, probade, poñémolo así e xa está. E agora que estou vendo isto, é certo que tamén serve para restaurar mobles? Fenómeno, vai fenomenal. E aquí vou vos dicir, mesturámolo con aceite. O aceite vaille aportar nutrición á madeira. Mira, poñemos un pouquiño e voltamos a poñer así outra pouquiña cinza, vedes? E facemos unha pasta. Mirad, e con esta pastiña e un pano, imoslle dar aí, mira, ves, xa nos queda así oscuro. Mira, estamos aportando, xa digo, a hidratación do aceite de oliva e a cor oscura da cinza. Ímolo poñer aquí, así, e agora, cun paniño, vou mollar un pouquiño así, e aplicamos esta pasta, xa veredes. Mira, e aplicámoslle, ves, pola madeira, por raións. Isto fai que penetre dentro deses raións e quitos perfectamente. Mira, voulle dar outro cachiño de pano xa para retirar, para que o vexades. Mira, recupera o brillo natural da madeira, cubre os raións e esa hidratación do aceite de oliva. Vedes, mira, vai fenomenal. Bueno, que diferencia xa, podemos mostrar a cámara, mirade que diferencia entre o que acabas de pasar o pano ca cinza e o que non a ten, é que se ve o da cinza e o que non, a diferencia. Está sendo moi ben, sí. Mira o brillo, é a hidratación do aceite e a cor da cinza tamén fai que penetre neses raións e vamos, disimúlaos por completo. Pois é un trucazo, tamén. Pois fantasía, Isa, non sei se nos deixamos algún. Así rapidiño, se queredes tamén, mirad, o típico das chimeneas, non? A lareira, que teñen o cristaliño para protexer. Tamén estupendo para limpar o mesmiño. Aquí, bueno, este é o aceite, sería con auga, vale? Con auga e ca cinza sería esta mestura que lle botamos o mesmo a pota. E limparíamos o cristal ese que protexe a lareira. Este, amailo do forno. Tamén? Vai fenomenal. Po cristal do forno e fala a mestura con auga e con cinza, un pouquiño de pasta e daslle así suave. Se a cinza está coada, cero problemas, non che vai rallar nada. Daslle cunha gamuza destas ben molladiña, frotamos todo o vidrio e despois pasamos un pano limpo. Maravilla. É dicir, cinza e auga para todo, agas os mobles que lle botamos aceite para facer esa pasta, non? Para facer esa pasta e hidratar, efectivamente, é a diferenza. O resto vai todo con auga. Un multiusos caseiro, oye, sin químicos e aforrando. Pois, absolutamente. Isa Villanueva, moitísimas grazas, como sempre, todos estes truquiños, o coa cinza, interesantísimo.